Benvidos, benvidas a outra conversa máis o podcast de Orgullo Galego. Xa levábamos tempo sen facer, conversas, principalmente as que fago eu dende a casa, non? Pero, entendía que agora chegando a época dos maios que era interesante tocar este tema, porque aínda non o tocáramos directamente no podcast. Sabedes que aí, pois que levades máis tempo e para quen non, falamos sobre antropoloxía, lingua, cultura, historia, tradicións. Tedes todo subido no iVoox, no Spotify, tamén na canle de YouTube, e aí, é donde hai case 200 conversas e moitas características, pero con un mesmo obxectivo, non? Poder aprender un pouco máis, poder coñecer máis a nosa historia, a nosa cultura, e como digo, ese é o obxectivo desta conversa que vamos ter hoxe, na que vamos a falar sobre os maios e máis concretamente sobre os maios humanos de Vilafranca do Bierzo. Uns maios que son característicos porque son no noreste prácticamente os únicos que sobreviven, pero que eran común en moitas outras zonas non do territorio galego. E para iso contamos hoxe connosco con Héctor Silveiro, que forma parte da organización precisamente dos Maios de Vilafranca do Bierzo. El naceu alí, é docente, escritor, dinamizador cultural e, como digo, forma parte da organización dos mesmos, e vai ser con el con quen falemos hoxe sobre un pouco as posibles orixes, non, desta festividade, sobre a organización dos Maios de Vilafranca e tamén sobre os retos e oportunidades que afrontan. Vamos a darlle paso e vamos a comezar a conversa. Ola, moi boas. Hola, ¿qué tal? Que tal? En primeiro lugar, darche as grazas por, esta conversa xa quería facela dende hai uns anos, pero, por unhas cousas ou por outras non puido ser, así que, darche as grazas, que supoño que xa estades coa mente nos maios, non? Nos maio, sí. Evidentemente, estar no mes de abril xa é o paso previo, non? A esta cuestión. Efectivamente. E hoxe vamos a falar, eso, como digo, pois dos maios de Vilafranca do Bierzo, que a día de hoxe, pois no noroeste, aínda que hai moitas celebracións dos maios, son uns dos máis populares, non? Pero antes diso, un pouco pois para entrar en contexto, non? E para que non saiba que son os maios, fainos pois unha breve presentación destes, cales serían as súas posibles orixes, non? Porque isto pártese sempre de hipóteses e o seu significado. Bueno, a ver, os maios de Vilafranca, os maios humanos, son seguramente os máis sinxelos, o momento do ciclo no que estamos, do ano, non? O momento da entrada da primavera, e o momento no que os campos son especialmente importantes para o mundo rural. Estamos falando, evidentemente, dunha festividade, dunha celebración de características rurais moi antigas, que veñen da época da prehistoria, evidentemente, e que se foron adaptando aos tempos como puideron. De feito, os maios humanos, como ben decía, son hoxe os de Vilafranca do Bierzo os únicos que resistiron o embate dos tempos, pero, ata hai un século, a altura de 1900, en Galicia, en moitos lugares de Galicia, existían maios exactamente iguais, non? En Mondoñedo, ten Cunqueiro en algún texto citado, en Santiago de Compostela hai coplas, referencias, en Lugo, en un montón de sitios, non? Por todo o que é esta parte do noroeste. Logo foron desaparecendo, en algúns lugares se transformaron en maios cónicos e demais, pero o único lugar onde en Vilafranca é onde quedaron. Tamén en Viveiro, o que pasa que recuperaron tamén en un momento determinado que se estaba desaparecendo, en Portomarín, que son os dous lugares ao mellor de Galicia onde aínda está máis viva a tradición, non? Destes maios humanos, non? Pero, como os de Vilafranca, nunca se deixaron de facer. Agás na época da Guerra Civil, que, era un momento difícil, non? Para calquera cousa, para calquera actividade de calquera tipo, non solamente as culturais, pois, agás en ese momento, os maios de Vilafranca estiveron vivos, chegaron a nós vivos, non?
chegaron aos anos 60, eu nací nos anos 64, nos anos 70 se estaba vendo os mallos como un crío e logo incorporándome como un crío a esta cuestión, non? Non sei, se queres Sí, describimos un poquinho o que é un mallo sí. humano ao principio, non? Sí, sobre todo porque, bueno, comentabas ti antes aí de Viveiro, sí que sei que estes últimos anos estaban saíndo algún, recuperaron un par deles, 2, 3, non sei en Portomarín se seguen, pero é certo que, bueno, Vilafranca é o único sitio, digamos, no que son os protagonistas, non? Porque penso que en Viveiro tamén hai maios cónicos, ou sexa, son unha parte os máis humanos, non? Pero en Vilafranca é o todo, claro. Sí, sí. Valle, vou explicarche un poquinho o que é o mallo humano. A ver, o mallo humano é un mallo moi sinxelo de crear, porque é coller unhas plantas, unhas ramas e vestir a unha persoa que se vai a facer, de alguna forma, o espírito da vegetación, da primavera. De tal xeito que nós o tiñamos moi claro, un rapaz que se cubre por completo con unhas cañabeiras, non lle chamamos cañabeiras, mazandois, é un apio dos cabalos, que se dá aquí no Bierzo moito, bueno, pois colócanse por completo, cúbrese por completo, átaselle toda a ramaxe, ese mesmo día, non hai que preparalo previamente, é unha cousa bastante espontánea, se colle o mellor mallo que se poda facer no barrio e se sae con ese mallo cuberto. Eh, as coplas son as mesmas, quero dicir, non hai hai pequenas improvisacióis, non? Pero normalmente o que son as mesmas coplas. Nos que se presenta o mallo, este mallo, señora, este mallo que andaba de pé, porque ás veces hai que deitalo para ofrecer a unha casa pois unha especie de homenaxe de chegada á primavera, podemos entendelo así, non? E esa casa pois bótalle pois as castañas maiolas, que é o que se botaba normalmente, tamén diñeiro, evidentemente, ou algunha outra cousa, caramelos agora, non? Pero este mallo despois vai cantando, levántase, bueno, levántate mallo, bastante dormiche, agradece, hai unhas coplas de agradecemento, de petición, tire castañas, señora María, tire castañas, que está na cociña. E despois pois, se desplaza a outra casa, a outra praza, a outro lugar, e así, polo barrio enteiro, ou unha barriada, ou pasar a outro barrio, e así. Sí. Como ves, a estrutura é moi sinxela, e se conservou sempre en grupos de rapaces, ou seja, a infancia foi a que mantivo como un xogo e cando había moita necesidade, evidentemente, era unha forma de conseguir pois, unhas mallas, unhas castañas para como un doce, non? Ou incluso uns cuartiños para facer algo despois, non? Ou seja, hai esa historia petitoria importante que para entender que se mantivo sempre aí no territorio da infancia, que non facía dano a ninguén, porque claro, é unha festa totalmente pagá, non ten unha referencia cristiá, nin promoción de ningún tipo, é unha cosa moi espontánea, non? Bueno, así é un pouco como se desenvolve o Mallo Humano. As coplas sempre son as mesmas, xa digo, repítense sempre, a melodía tamén, a estrutura é idéntica, quero dicir, non hai outra cousa. Entón é ano tras ano que se vai repetindo e a xente vai quedándose como reproducir ese rito, non? E tamén, bueno, moitas entrevistas que che fan, non, que che preguntan bueno, que ti formaches parte do proceso de recuperación, ti tamén aclaras, non, que sí, pero que nunca chegaron a desaparecer o 100%, non, entendo. Non, nunca chegaron a desaparecer, non. Eu acórdome eso, cando nos iniciamos o proceso de recuperación, xa che digo, nos anos 70, a finais dos anos 70, aínda saía un grupo e aquel ano tocábame a mí, quero dicir, eu estaba no barrio, na barriada onde habitualmente se facían e, bueno, digo, pois, se este ano non salen ninguén, salgo eu. Eu e Claro. con un grupo de rapaces salimos e despois xa ao ano seguinte dixemos, non, pero isto hai que seguir facendo, isto non se pode perder. Un pouco tamén na miña casa me inculcaban, que bonito, non? Entonces tiñamos un pouco esa necesidade, non? De Sí. facelo, non? A partir de aí, bueno, como logo constituímos a escola de gaitas, os mallos foron os que nos abriron un pouco tamén a porta dunha forma natural a entender o que é a etnografía, a cultura, en sentido amplo, non? Creamos unha escola de gaitas a través de tamén
gaiteiros vellos que nos estaban ensinando a tocar a gaita, e a partir de aí, pois, dixemos, bueno, pois isto é unha cosa que hai que organizala un pouquiño, darlle pulo. Coincidimos o primeiro ano, estaba recentemente morto Franco e empezaban a facerse cousas así aparentemente interesantes para os concellos. O concello convocou un concurso de mallos, cousa que non era habitual. Nos dixemos, non queremos reproducir algo que nos parece que non. Aquí o que ten que salir de nós, sin concursar, porque nos anos 70 houbera algún concurso e en ese ano sí se presentaba xente e saía para gañar os cartos, non, do concurso. Pero se non había concurso, non había saída, non saían ás rúas. Entón, ese non é o método. O método é que a xente saia porque lle guste, porque entenda Claro. a recuperación e tal. Bueno, tivemos a fortuna de que aquel ano no que había concurso e tal, nos non nos presentamos, pero, bueno, entenderon, non? Porque, pero veña, pinde por aquí e tal, non, pero nós non pasamos, estaban na praza ali outros concursando e demais, no, pero nós non queremos e tal. Bueno, pues, pero explicar e tal o que queredes e tal. Pues, e explicamos, nos deron a opción a explicalo desde o propio ayuntamiento que estaba organizando a cousa, e logo xa, a partir de aí, un pouco deixaron a que a xente saíse desta forma, non? De forma natural, como sempre. E iso foi, pues, un pequeno éxito, non? No sentido de recuperar o mallo dunha forma, bueno, como se facía sempre, que cada barrio se organiza e sae, non? E, bueno, funcionou. E Pois sí, hoxe está, eu creo que está, despois de levamos pois, con esta historia 40 e tantos anos, de todo isto que che conto, que eso foi pois, nos anos 80, 81, pois ata hoxe. Moi ben, quero dicir, cada vez o mallo está máis vivo, incluso na época do Covid e tal, se fixeron mallos pois, nas casas e saíron os pequeniños polas rúas, algúns ali así con grupos moi pequenos, pero moi ben, non? Dunha forma moi natural e a xente o vive, que é o importante, que a claro. xente nova recibe como tal, como tradicionalmente se fixo, non? De algún xeito aféctalle o despoboamento? Ou non? O que Sí, home, hai menos mocidade, non? sí, Bueno, tamén o proceso de evolución desta recuperación foi que a xente maior con moita nostalgia, pois tamén se incorpora aos grupos e demais, non? claro. Habitualmente todo o mundo participaba, porque era unha festa que chegaba a todos os barrios, ou casi todos os barrios, porque cantos máis percorrías, máis recibías. Entón, o grupo de rapaces, que era o que dinamizaba ese mallo polas rúas, pois ía de balcón en balcón e os balcóns titeaban pois as castañas e o diñeiro, pero esa é outra forma de participar, quero dicir, había e a xente máis pois, maior e demais, era o seu xeito de participar, no? Dar ao mallo e demais. Entón era unha cousa colectiva realmente, no? Aínda que o motor estaba na infancia, Sí. no? Entón todos o vivían. E iso se sigue facendo, pero agora, bueno, pues os cortexos de mallo son cada vez máis grandes, claro. E, bueno, ven tamén xente de fora, ahora xa sabes como son estas cuestións da influencia bueno, que bueno, os medios e demais, as redes, pues, ai, que festa máis bonita, porque é unha festa moi visual, moi bonita, moi alegre, Sí. tamén moi participativa. Entón, bueno, pues, eso pues, fai que moita xente do Bierzo pues, achegue de fora e que participe, porque nós evidentemente ofrecémoslle que participe como calquera de nós, non? E eso, agora pues, temos un volume de xente importante en cada comitiva, está moi ben. De feito, eu xa dende hai moitos anos, non, de ver este capítulo do Alalá sobre os Sí, maios, que precisamente participas ti, ves alí a xente que participaba e vese hoxe e supoño que medrou moito, non? A lo menos digo de asistencia de xente de fora. sí, leva, que sei, unha década ou así con moitísima xente, moitísima xente. Non é unha cousa que se desborde, non está desbordada, nin
menos a cousa, pero sí, hai unha participación grande, non? Que cada gran nós facemos habitualmente 4 comitivas para dividirnos un pouco o espazo da vila, non? Que eran espazos tradicionais onde había maios tamén de forma tradicional, entón nos dividimos ese espazo e incluso invitamos a que haxa outras iniciativas, non solamente estas que nos organizamos. E, bueno, cada comitiva, pois, eso, ten os seus cento e pico persoas aí seguindo, non? Está moi ben. Claro. Sí. E hai, quero dicir, hai rivalidade entre as comitivas? Eu lembro pregunto porque lembro hai uns anos de o primeiro ano que fun, de feito, que preguntabas a xente, claro, medio perdido, mira, de onde saen? E dicíanche, bueno, saen de aquí, pero vai a este que é máis bonito e non sei que. O sea, mantense un pouco esa pique sano, rivalidade, ou non? Hai un pique sano por facer un bo mallo, por un mallo que non se che desfaga, porque claro, nós algún erro cometemos no proceso, por exemplo, eh, vestimos a nenos a mellor moi pequenos e os nenos moi pequenos non aguantan porque teñen que ir realmente atados e fixos, non? Teñen que facer un árbore, unha persoa non é un árbore. Entón, un neno pequeno que quere participar, pois ti axúdaslle e tal, pero eles non van a aguantar facer un mallo ni o peso, é realmente unha experiencia interesante meterse un mallo e vivir, pois eso, 2 horas aí atado como unha árbore andante, non? Pois, eso claro, hai rapaces que non aguantan e máis, pero cada mallo, como decías, pois esa competencia sana, porque é sana, a de decir, bueno, pois nós temos un mallo que aguanta, un mallo potente, poderoso, alto, vigoroso, ben, e ben, e esa un pouco é a competencia. Outra competencia non hai. Sí, De feito, claro, nos para evitar que se confundise co tema dos concursos e da competencia que había antes, que esa sí que era insana, non? Porque decías, a ver, este gañou, pois este un tongo, este non sei que, porque iba o fillo claro. de non sei quen, en fin, esas cousas, dixemos, non, vamos a facemos as comitivas e logo, ao final, nos xuntamos e festexamos todos xuntos. Facemos unha comida campestre todos xuntos, cos cartos que se recolleron e listo. E iso é unha mostra, pero non é competitiva, non? Eso Claro, é o máis interesante, non? claro. E sobre os vosos maios, hai algo recollido, a nivel histórico, documentación, non? Antiga ou realmente mantívose principalmente na tradición oral? Fundamentalmente oral. Hai algunha testimoña, non? De algún paso de xente que recolleu e que tomou nota da cantiga e demais, pero son do século XX bueno, Mm, máis ben recentes, non? E logo hai algunha foto antiga, pero tampouco moi antigas, dos anos 60, antes, anos sí, 50, máis nada, non? Ou sexa, non hai unha constancia como tal, como doutras. Era unha cousa de nenos, era un xogo, era entón claro, unha cousa que non se non se recolleu, non se tomou nota disto, non? Non tiñamos a sorte de ter un cunqueiro que se acordaba de como era en Mondoñedo o relato, e que lees o de Cunqueiro, por exemplo, e dis: "É que é igual". Quero dicir, claro, é a claro. estrutura a mesma, as sensacións que contan son a mesma, en fin. Claro. E logo tamén, sobre as vosas coplas, unha característica, xusto preguntábacho o ano pasado nun pequeno vídeo aí que publiquei logo Ujú. en redes, non? Que a gran maioría das vosas cantigas son en galego e claro, ti respondías lóxicamente que claro, porque tamén é o idioma Claro, da vosa zona, claro. claro. Como se fose doutra zona galega, non? De fala Claro, galega, claro. Vamos a ver, medio en broma, medio en serio. Por que non puido nacer o galego en o Bierzo? Pois claro, perfectamente, quero dicir, no momento en que eu creo que é a adolescencia do galego, que é ese momento no que aínda non se escribe e que se canta en moitos sitios, pois aquí había personaxes interesantes que logo deron, pois, por exemplo, Ximena Muñiz, a unha muller que está vencellada a Corullón, que está a 3 kilómetros de Villafranca. Esta muller é a que ten un lío con Afonso VI e ten a unha urraca e aí polo medio, e logo ten a súa filla que vai ser a nai do primeiro rei de Portugal, quero dicir,
xa, está todo unido. Estamos claro, Na Galicia medieval, que era un reino onde o galego estaba vivo e se falábase aquí, falábase alá. Quero dicir, aí sí que hai documentación, quero dicir, hai documentación nos mosteiros, do Bierzo que teñen, están escritos en galego, claro. en galego, claro. E esas partes que hai das coplas en castelán, ti pensas que, como pode pasar noutras zonas, interferencias ou realmente porque se facían así, mesturando ambos idiomas, Mm. A ver, a letra do Mallo de Vilafranca é basicamente en galego. Hai unha copla que entra Mallo con sus flores, sale Vil con sus amores, sí, que é unha copla que é evidentemente tradicional e é de tradición oral, que buscando nos cancioneiros aparece xa nos cancioneiros do século XVI, XVII en castelán. mm, Pode ser, pois, unha dos aportes que gustou e claro, quedou dentro do que era o que se cantaba, non? Estivemos tamén buscando o tema da melodía, eh, a melodía, aínda que non se poda afirmar, pois seguramente é bastante bella, non? Pola estrutura que ten, non? Incluso decíamos, e se ten que ver co Camiño de Santiago, porque no Camiño de Santiago precisamente hai moitísimos lugares onde hai mallos humanos, e este é un punto referencial, porque escoitamos unha melodía del Le Roman de Faurel, que é unha creación medieval, onde había unha melodía, unha grabación feita modernamente, onde había unha melodía moi parecida a noso mallo, parecida, non, prácticamente igual. E dicíamos, a ver, se hai ao mellor unha melodía que percorreu para arriba, para baixo, naceu aquí ou foi alá, ou veu de ali, quedou aquí, e esa que se utilizou para os mallos. sí, sí, Non sí, non o podemos asegurar, pero ah, claro. E tamén outro tema que me parece interesante, non, dos vosos maios, é precisamente que mostran, dun xeito claro, non, ese renacer da natureza, quero dicir, eu entendo que alí a xente maior, non, entendíao tamén como un xogo de nenos, máis que igual a visión máis teórica que se lle pode dar, que se facía, porque era un momento no que espertaba a natureza, as hortas eran productivas, non? Ou sexa, eles, no que ti tes recollido, xa a xente asociaba como unha tradición de nenos exclusivamente. En parte sí, pero evidentemente os máis vellos, cando recollemos algunhas coplas que estaban perdidas e demais, nos decían o 1º de maio hai que comer as castañas e non te dá o desmaio. Quero dicir, entendían que Sí, había un certo rito e que era ese día. Quero dicir, había aí unha marca cultural, ¿no? E antropolóxica seguramente, que tamén está un pouco no feito de levantar o maio, de deitalo e levantalo, claro. levantar a primavera. Aquí se fala do burro, levántate maio, bastante dormiche, pasou un burro e non o sentiche. Pero ese burro en outras coplas cerca pois, se converte en pasou inverno e non o sentiche. Non? Entón, bueno, pois eh, esas relacións entre o burro e o inverno pois son evidentemente de carácter tamén ritual. Aínda que non se Claro. entendera de todo, ¿no? Sí que hai todo este proceso de levantar o mallo, de comer as castañas, unha cuestión que ten que ver co rural, co ciclo, ¿no? E, bueno, aquí estamos en un territorio de castañas e, claro, cando se acaban as castañas, realmente chegan as últimas castañas maiolas no momento do mallo, cando agora se empezan a agromar os novos castañeiros, non? Claro, claro. E tamén sobre os maios, hai algo que mudaran ou que evoluíran ao longo do tempo? Quero dicir, xa sexa na conformación dos mesmos ou mesmo no rito petitorio, nas coplas, non? O que vos dan agora ou o que dan agora é distinto ao que se daba antes ou máis ou menos mantense a esencia? Eu creo que a esencia se mantén, porque é a cuestión da petición, non? Outra Claro, cousa é que hai poucas casas que boten castañas agora, non? claro, lóxicamente, claro, Porque moitos, pois, non teñen a castaña xa, non? claro, E agora, pois, botan caramelos, diñeiro, pero isto xa era así un século atrás, seguramente, non? Hai claro, moitas casas que, pois, tiñan diñeiro, daban uns caramelos, unhas golosinas claro. aos rapaces e punto, non? Pero bueno, o que sí que se conserva é ese
bueno, a referencia á propia cantiga, ¿no? Tire castaña, señora María, tire castaña, ¿no? Que se repite constantemente e que, bueno, que é un elemento de conexión realmente co rural, coa ruralidade da esencia da festa, ¿no? Claro, efectivamente. E tamén, un pouco, citábamolo antes, non? Pero, quero dicir, o turismo estalle afectando de algún xeito ou realmente como é unha festa participativa, pois a xente que vai, pois xa sabe o que vai, intenta facer parte, etcétera, porque podemos ver nalgunhas zonas como sí que afecta, pero noutras que xa a propia esencia da festa impide que non que o turismo poida afectarlle, negativamente, vamos. Eu creo que a dimensión do Mallo actual, aínda que evidentemente é máis voluminoso co que se facía antes, non? Sí, E non é, pois, non é tan íntimo ni familiar, non? Que como podía ser antes, non? claro, Pero sí que mantén a esencia do que hai, non? Do que era. E, polo tanto, está adaptándose ao tempo. Quero dicir, todo isto ten, claro, é o que se chama unha tradición viva, non? Unha claro, tradición viva que, como realmente deberían ser as tradicións, non? claro, Ten a capacidade de estar vivas e de renovarse. Nós algunha innovación metemos, o tema de meter a gaita, como empezamos coas gaitas, metíamos as gaitas a tocar. Pero bueno, insistimos moitísimo no que a xente aprenda a letra, que cantemos, que a gaita este en segundo plano ou incluso desaparecida para cantar, non? En fin, eu creo que eso, é como unha suma, unha roupe en todo caso, non? claro. E E é bastante non participativa. claro, e o que decías, eu creo que a base de que non incida en ela negativamente o turismo e tal é que, bueno, o turista o que se incorpora moitas veces ven xa incorporado, veñen en grupos e din: "Ah, pois nós vamos a participar con este mallo", e tal. E repiten ou pásanlle a bola e un ano ven uns e outro veñen outros, pero así. Entón, Claro, como xa é unha cosa de participar, xa é claro, outra historia. claro, claro, que ademais non tes outros, xa si queres E xa ir a tampouco un hai dos tampouco hai protagonismos, quere dicir, unha cousa que se vive. Simplemente tú claro, chegas e vives a cousa. claro, efectivamente. E ademais que chegas e non tes outra que sumarte a un dos grupos e cantar as coplas e percorrer a vila, ou sexa, non hai outra posibilidade. Claro, claro. E tamén eu, bueno, preparando a conversa pensaba, se destacan os maios e Vilafranca do Bierzo, pero, hai rexistros de que noutras zonas o Bierzo, nos arredores, houbera tamén maios humanos? Porque, claro, eu a miña lóxica, di que sí, pero Sí, hai algunha referencia. De feito, na zona da Cabreira hai unhas coplas que se recolleron e que quedaron escritas nunha especie de cancioneiro que fixeron nos anos 50, por aí. E, bueno, son coplas que é o que se mantén, o que é o único que non se perdeu, que se recolleu en un momento determinado e ali se cantaban e é polo que se escribe na propia copla, é moi parecido ao mallo humano de Vilafranca. Pero despois, si tiramos un pouco cara ao Bierzo que non é galego falante, sabes que o sí, Bierzo ten unha parte que é galego falante e outra sí, que non o é, non? No Bierzo confluen, pois, eso, o leonés, de feito a Cabreira xa é leonesa, non? De alguna forma. Bueno, pois, indo xa cara a Margatería e demais, os tipos de mallos que hai son distintos, son as árbores de mallo, non? Unha claro, árbore ou as ofrendas ou as rondas de mallo, son outras cousas, non? Entón, a fronteira está claro que está ligada tamén ao idioma. Por iso o mallo humano de Vilafranca expresa en galego porque é galego en esencia, non? claro, efectivamente. E tamén, por ir entrando no final, pero, quero dicir, canto pode levar preparar, porque, bueno, logo vemos a os rapaces co maio posto e tal, pero, quero dicir, canto pode levar preparalo, máis ou menos? Para vestilo, queres decir? Vestilo, sí, Vestir o mallo, home, si son varios mallos, depende o grande que sexa, non leva moito tempo, non? Que sei, en media hora ou así está ben vestido, eh.
Mm. Un maio. Ahora, se son Sí, varios, pois hai claro. que vestir, pois, máis, pero claro, sempre hai, pois, ti viste este, tú colle este, e tal. E vamos vestindo a varios e xa está. E tedes algún, quero dicir, seguides algún patrón para escoller cada ano a quen vestides ou eso vai xurdindo? Antes había o máis, quero dicir, buscábase ben un bo mozo, porque canto mellor mallo presente se estea, Claro, cando que sexa capaz de aguantar, que non se lle caian as ramas, que non se lle vesa o rostro, a cara, que iso é fundamental, non? sí, Pois ese proceso de non identificar quen vai aí dentro, pero que pareza un árbore realmente andante, non? Pois, era o que se buscaba. E claro, eso hai que preparalo, hai que dicir, bueno, pois tú fas un bo mallo porque porque es alto, porque tal, non? Tamén as cosas que decimos de como van cambiando as cosas. claro, Antes non se vestían as rapazas, ahora as rapazas tamén se visten, como sí, non, non? Eh, claro. En fin, son cosas que temos que ir evidentemente incorporando, non? Como é Vais debido. incor vais Ujú, incorporando, efectivamente. E claro. tamén, bueno, vos logo algo que tamén é tradición na vila, que é moi semellante, pois a como se fai especialmente, non só pero nas Rías Baixas, non é de decorar os balcóns, non? Os balcóns, a ver, nós fixemos normalmente, unha xornada o día anterior, arroupala, non? Pois, arroupala con algún festival de música, con algunha recreación, para teatral, adornando balcóis, entón, todo eso foi quedando e, evidentemente, ahora, pois, moitos adornan o balcón, etcétera. É certo que as enramadas é unha cousa que en moitos lugares estaban vivas no mes de maio, non? E por aquí, Sí, quero dicir, na zona do Bierzo se dan isto de colocar esta a, a digitalis purpúrea, non? Os alcroques estes, pois se colocaban pois nas portas, para un pouco para o tema da bruxa, non? Que para liberar a bruxa. Ese tipo de cousas están vivas, porque están vivas en todo o noroeste, pero no Bierzo tamén, non? Entón, bueno, está asociado tamén un pouco a eso. claro. E algo interesante tamén é que, bueno, antes do Día dos Maios, non, facedes a queima do burro de inverno, non? Si, é un invento para arroupar un pouco a Claro. cousa, non? Claro, Puxemos che preguntar, é algo que creastes recentemente, entendo? sí, a idea era, bueno, para estas cosas para teatrais que facíamos, bueno, pois dixemos, pois Mm, un ano falamos dun burro, é unha das cousas que fixéramos así medio para teatrais, aí si facemos a queima do burro, pois veña, e aí. sí, E quedou aí, gustou a xente o tema da idea no día anterior, pois empezalo con a queima do burro, como o burro significa o inverno, pois recibimos así a primavera, bueno, é así. Pero, quero dicir, non ten intención nin de solapar o outro, sino máis ben de roupar e darlle un pouco de significación sí. ao fenómeno do burro, a aparición do burro na copla, non? É un complemento, claro. Mm, Claro, bueno, e que ademais, precisamente, non, as tradicións vivas, pois poden ir incorporando novos elementos, novas formas de festexo, etcétera, non? sí. E tamén, bueno, ahora xa para rematar, que nos este a escoitar que diga, bueno, pero, cando se celebra o maio? Un Mm, pouco, eu decir, en que horas, aínda que as horas, eso é aproximado, pero para quen queira saber un pouco máis, pois contanos un pouco mm. máis o que se fai. Sí, mira, o primeiro que facemos é ir cortar o día 1 de maio, claro, ten que ser, ir cortar as cañabeiras, a planta que sempre co que sempre vestimos os maios en Vilafranca. Entón isto faise pois ao primeiras horas da mañá, 9 da mañá, un pouco Claro, antes, algúns despertámonos un pouco antes, e cortamos cañabeiras para que no barrio haxa suficientes cañabeiras para que ás 9, 10, ás 10 da mañá, 10 e media, xa podan empezar a vestir, non? sí, Vestímonos aí sobre esa hora en varios sitios, en distintos lugares. Os lugares son o Campo da Galiña, que está cerca do Castelo, do barrio do Castelo, as Veigas Altas, que están, bueno, quedamos prácticamente no instituto, despois na rúa de Auga, no? Que está ao pé da ponte, no Sucubo,
da Ponte do Burbia, e logo hai outra no que é outro lado de Vilafranca, que é o barrio da Cávila, non? Que está, fano ao final Sí, do barrio, da barriada. do barrio. E entón, eses son os lugares. Aí vamos xuntando cada sitio pois, as súas cañabeiras e aí montámolos. E a eso da media mañá é cando estamos vestidos e saímos, non? Se hai unha comitiva, os rapaces e as rapazas pois, preparan pois, as cestas, os flores, adornanse un pouquiño a cousa, porque evidentemente é a exaltación da primavera, e arrancamos en cada sitio. Vamos por unhas zonas máis ou menos delimitadas ao redor deses espazos, e logo confluímos na praza cara ao final da xornada da mañá, cara ás 2 da tarde, e xa aí desvestimos os mallos e vamos a comer xuntos. E aí é cando facedes a comida, non? Sí. Eh, Xusto, hai uns días, non, revisando unha publicación que fixera sobre os maios de Vilafranca, había unha persoa que preguntaba precisamente si tedes escrito a nivel teórico, non? Un pouco, pois, cales poden ser esas orixes dos maios de Vilafranca, un pouco as orixes da propia festividade, o seu significado, o papel da natureza, se hai algo escrito ou non. Bueno, o que temos é unha unidade didáctica na que foi unha unidade didáctica que fixemos no ano 93, me parece que foi. Aí pues, fixemos un pequeno traballo de investigación, non? Sobre as orixes da festa, vimos como estábamos evidentemente falando dunha festa que era o que tiña un arraigo especial en Galicia, non? Contrastamos pois, coplas, vimos que había moitísimas coplas que son parecidísimas, os elementos aparecen iguais, as peticións, as cuestións da como se chama, da referencia ás castañas, o paso de inverno, en fin, esas cousas que se repiten en un sitio en outro. E bueno, fomos vendo como aí nos está levando a unha festa que é precristía clarísimamente, non? E de orixe, evidentemente, prehistórico, pero, claro, viviu, e si permaneceu, como Claro. dicimos ao principio, permaneceu cos seus cambios, seguramente, ao longo do tempo. É certo que, polo que di as documentacións de sitios, lugares distintos e demais, estamos falando dunha celebración que debeu ter moito arraigo popular por aquilo da petición e que, bueno, había moita necesidade e, por tanto, estaba viva nese sentido e en distintos lugares, non solamente aquí en Galicia, sino que tamén había mallas e outras historias por Castela adiante, de feito existen, non? Outro tipo de Feito as manifestacións. mallas aínda se fai en Madrid, creo, nalgunhas zonas. Claro, sí, sí. E rondas, e este tipo que tamén existen moi parecidas por todo o sur da península, quero dicir, é unha tradición que está relacionada co ciclo rural da primavera e que vende moi atrás, claro. De Claro. feito, nas cantigas de Santa María hai cantigas que teñen que ver co maio, e hai o libro de Alexandre que está escrito en leonés, tamén ten cantigas que están relacionadas co maio, en fin. Claro, Está claro claro. que nesa época, da época medieval, ata o século XVIII, que foi cando seguramente empezaron a sufrir cambios e desaparicións, non? Claro, Estivo moi viva, moi viva. claro. Eu, de feito, antes comentabas, non, de semellanzas en coplas das vosas, non, con outras doutras zonas de fala galega, eu sempre penso, non, se quizáis os maios cónicos non sexan unha evolución dos maios humanos, non? Pode ser. Eu creo que é moi posible, porque, máis que nada, a ver, está claro que o concurso, ao aparecer os concursos, que foi o que pensaron os ilustrados, os precursores do Rexurdimento, por esa época, finais do século XIX e demais, pensaban, bueno, e se facemos un concurso para manter, non? O que fixeron en moitos lugares, Claro. non? Para revitalizar ou para recuperar, non? En base a, pois eso, a un premio que se lle dá e tal. Bueno, pois aí eso que provocou realmente é a competitividade e entón, pois vamos, e se facemos isto, e se isto, e elementos creativos que servían incluso para distinguirse, para gañar,
a outro que a mellor pois, o facía de forma máis tradicional, non? Claro. E claro, foron evolucionando ata a ser mallos distintos, claro. No, porque o máis lóxico é que originariamente fosen pues, eso, unhas ramas que te posan riba e que te cubres, punto. Claro. ¿No? Claro, é curioso como... Quero pensar que é eso. Sí, sí, eu tamén o pensaba e claro, pensaba agora mesmo, digo, é curioso como quizáis o maio humano era o máis primitivo, evolucionou a unha forma que é a cónica e, sen embargo, na actualidade cada vez chaman máis a atención os humanos e están como máis vistos, bueno, non sei se porque na miña zona en Pontevedra son os cónicos, non? Pero é curioso como agora é ao revés, volven a chamar moita atención os humanos e non tanto os outros. Sí, eu tamén teño entendido que en algúns sitios de Galicia se está as últimas así estudos e tal que hai, traballiños sobre este ciclo, falan de que hai coplas que recollidas por tradición oral en algúns lugares, ¿no? De Galicia, da costa de Galicia, por exemplo, no que se ve que hai realmente están facendo referencia a un maio humano, ¿no? Sí, O, bueno, o que facía Curros Enríquez en Celanova, quero dicir, co famoso maio de Celanova claro, é un maio humano, evidentemente, hai castañas maiolas, claro, é un maio humano. Entón, bueno, logo claro, evolucionou. evolucionou. Sí, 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 sí. Pois nada, pola miña parte nada máis, bueno, convidar a xente que nos está a escoitar a que poida coñecelos, estudalos, esfrutar deles tamén e pola miña parte agradecerte o teu tempo pois para poder coñecer un poquiño máis desta tradición, non? Bueno, agradecerche a ti tamén a invitación a poder falar e a difundir o que é o Maio, non? E coñecernos millor. Pois sí, eu a verdad este ano, bueno, fora xa o ano pasado, fora hai 3 Mm. anos, e así, e este ano non vai poder ser porque, teño que traballar. Creo que das peores cousas que me podían pasar para non ir porque aparte temos xa na casa como unha especie de ritual de ir o 1 de maio a Ujú. Vilafranca, este ano non vai poder ser, pero bueno, verémonos ali noutra e como Co digo, come castañas mallas, non vai a ser que che dea o desmaio. pois sí, máis traballando. Pois nada, como digo, pola miña parte, moitísimas grazas e vémonos noutra próxima. Moi ben, gracias a vos. Graciñas. Chao. Chao, chao. Chao.